Así quedaron estes dous vehículos tras o incendio rexistrado esta noite en Poio. O suceso aconteceu arredor das 4:30 da madrugada. Os veciños chamaron ao 112 tras ver como ardían estes colectores e advertiron do risco que corrían os coches aparcados ao seu carón. Según puido saber o canal Rías Baixas, un deles foi comprado hai apenas 2 meses. Ata aquí desprazáronse os axentes da Garda Civil, Protección Civil de Poio e os bombeiros do Salnés, que extinguiron as chamas pouco antes das 6 da mañá. A Garda Civil investiga agora a orixe do incendio. Este incidente despertou de novo o debate sobre a comarcalización dos bombeiros. Cabe destacar que esta parroquia atopase a poucos minutos do Parque de Pontevedra e, sen embargo, foron os bombeiros de Ribadumia os que se achegaron ata aquí. O Partido Popular de Poio entende que esta situación é unha demostración máis do abandono que sofren os veciños de San Salvador por parte do goberno municipal. Queremos denunciar o abandono que ten a parroquia que máis medrou no noso concello, que é a parroquia de San Salvador, e isto é unha demostración. Non estamos falando de poñer unha farola ou de poñer unha papeleira, estamos falando de seguridade das persoas, estamos falando de emerxencias, e creo que deberían de poñerse xa a buscar unha solución a isto. E lle recordamos que a día de hoxe son bastantes personas as que teñen no Concello dedicación exclusiva e teñen tempo suficiente para poder reunirse e para poder chegar a un consenso. Si se comarcaliza como nos solicitamos o Parque de Bombeiros de Pontevedra, perfecto, pero mentre non se fai eso hai que tomar unha medida inmediata, firmar un acordo co Concello de Pontevedra, que hai que recordar que ese parque está situado en Poio, que a día de hoxe non está pagando ningún imposto por estar en Poio, que incluso fan obras e nin se teñen o decoro de pedir a licencia e os permisos no noso Concello, logo, cando menos, chegar a un acordo que nos cobren por salidas ou que sexa, e incluso que faga unha aportación incluso a propia Xunta de Galicia para axudar o noso Concello. Os populares de Poio recordan que hai un ano presentaron unha moción no pleno municipal na que se solicitaba o apoio da corporación para que os bombeiros de Pontevedra desen cobertura á parroquia de San Salvador. Naquel momento a moción non saiu adiante pola negativa do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista.